Pronovo Hospital, Vitrasa, Pronovo Hospital, Vitrasa, Pronovo Hospital, Vitrasa, Pronovo Hospital, Vitrasa, Pronovo Hospital. Vitrasa, Pronovo Hospital, Vitrasa, Pronovo. Pagamos los impuestos, queremos los servicios. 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 Pagamos ya, mi casa ya, Pronovo Hospital, mi casa ya, Pronovo Hospital. Pronovo Hospital, Vitrasa, Pronovo Hospital, Pronovo Hospital, Vitrasa, Pronovo Hospital, Pronovo Hospital. Pagamos los impuestos, queremos los servicios. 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 Queremos los servicios. Sí.
Tiña ser un gusanillo de que por Francia non tiña modo. Meteu a... Hostia, meteu finalistas solo. Javi ¡Pagamos los impuestos! ¡Queremos
o servizo, pagamos os impostos, queremos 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 o servizo. no nos mires, únete, no nos mires, únete, No nos mires. únete. Vitrasa, pro novo hospital, Vitrasa, pro novo hospital, Vitrasa, pro novo hospital. Mais Vitrasa, menos hormigón, mais Vitrasa, menos hormigón, mais Vitrasa, menos hormigón. Xa levábamos meses, creo que os saibades, que non xurdiu isto dun día para outro, aparte que moitos veciños e veciñas dirixíronse á asociación queixándose da problemática que existía para desplazarse ante o Hospital Álvaro Cunqueiro desde Teis, porque agora o hospital que temos de referencia é o Álvaro Cunqueiro e obviamente a distancia que hai é moi superior á que antes tiñamos para ir á residencia e polo tanto entendemos que é unha demanda xusta que Teis conte cunha liña ou que pase ou que parta daqui cara ao Hospital Álvaro Cunqueiro e que cubra tamén todos os días, non só os días laborables, sino tamén os sábados, domingos e festivos, porque a oferta actual tamén está limitada bastante os finales de semana e os sábados. Entón, nós nos diriximos ao Concello de Vigo por escrito, tanto solicitando, fai meses, unha entrevista coa Concellera de Transporte, como tamén facéndolle un escrito trasladándolle o que nos facían de chegar moitos veciños e veciñas sobre as deficiencias do transporte Hospital Álvaro Cunqueiro que xa leva funcionando un ano ou algo máis. Polo tanto, isto non acaba hoxe aquí. Vamos, estaba comentando agora co presidente, vamos a agardar 15 días, se vos parece ben. Se daqui a 15 días, o martes daqui a 15 días, non houbera resposta favorable por parte do Concello, temos que voltar a sair. Hoxe foi un logro importante, houve unha participación moi digna, moi importante de veciños e veciñas. Podemos ser moitos máis, pero a participación de hoxe estivo ben para ser a primeira. Isto, se queremos conseguir un transporte digno desde Teis ao hospital, hai que seguir movilizándose. Entón, pídovos que estedes atento a que anunciemos unha nova movilización con seguridade. Se non hai resposta, reitero, o martes vindeiro ou dentro de 15 días, outro martes aquí á mesma hora, ás 7 da tarde, e faríamos tamén o mesmo percorrido que acabamos de facer hoxe. Ao mesmo tempo é tamén moi importante que colaboredes na recollida de signaturas. Antes aquí tiñamos unhos pregos, hai máis a vosa disposición, podedes recollelos aquí hoxe ou se non no local da asociación todas as tardes de 5 a 8 da tarde. E esa campaña tamén é moi importante. Temos que continuar coas dúas accións, coa movilización e coa recollida de signaturas. Entón, quedamos niso, dentro de 15 días unha nova movilización, se por parte do Concello non se nos chama ou hai un anuncio. O mellor non hai nada, pero iso non quere dicer que non vayamos a conseguir nada, senón será cuestión de seguir insistindo e que nas vindeiras movilizacións sexamos máis veciños e veciñas. O boca a boca é importantísimo, aparte de que podamos poñer cartéis ou sair co coche coa megafonía, é moi importante boca a boca. Cada un de vos no seu entorno que comente onde estiven na movilización, pero dentro de 15 días, se non hai resposta, volvemos a sair. É moi importante ser o dobre, non é indiferente o número de veciños e de veciñas que saiamos. Hoxe estivo moi ben, reitero, para nós estamos satisfeitos, porque ás veces a xente reclama, pero logo non se moviliza. Entón, as cousas se conquistan loitando, pero tamén en número, entón é moi importante estar na rúa.
Entón, non queremos prolongarnos máis, porque xa levamos aquí bastante tempo, está anoitecendo. Darvos as grazas a todos e a todas de novo, e isto continúa. Vale, gracias.